Son Xera. Nacín en Lugo no ano 1962. Son escritora galega, poetisa, traductora e profesora de enseñanza secundaria. De pequena, tiven que mudarme a Vigo porque destinaron a meu pai como mestre na escola de Moledo, en Sarrima. Ingresei no Instituto de Castelao e tempo despois tiven que deixar os estudos para comezar a traballar en Edicións Xerais de Galicia. Tamén fixen varias publicacións en revistas e xornais como A Nosa Terra, Faro de Vigo. En 1996 casei con Xulio Gil. Tivemos un fillo, Darío. Necesito inspirarme nas vidas de outras mulleres para seguir escribindo. E se viaxo no tempo para coñecer as historias de outras mulleres? Que? Onde estou? En que século? Perdoa, en que século estamos? En que século estamos? Estamos no século XVIII. A que ven esa pregunta? Non te preocupes, son cousas miñas. Ao que íamos, eu sou Xelarios, estou buscando información sobre mulleres galegas para facer un libro. Encantada, eu son Isabel Zendar. Queres que te conte un pouco sobre a miña vida? Sí, por favor. Vale, eu nací en 1773, en Ordes. Ao morrer miña nai de variola, tiven que marchar a Coruña. Alí comecei a traballar como axudante de enfermeira e despois de editora. En 1803 incorporeime á Real Expedición Filantrópica da Vacina, xa que tras o nacemento dun dos nenos necesitaban unha muller que inculcase confianza e agarima aos 22 cativos. A Real Expedición continuou o seu rumbo, pero eu quedei ali en México e non volví máis a España. É increíble todo o que fixeches. Xa teño moita información para comenzar. Moitas grazas. E recorda, cando necesites máis información sobre a enfermería, xa sabes a quen acudir. Ata outra! Non me vale ser Isabel Zendante. Teño que ir a outro século a coñecer a outras mulleres. E se vou por Concepción Arenal? Isto é unha universidade. ¿Qué están facendo aquí? Solamente poden entrar homes. Sinto moito, non o sabía. Non pasa nada, siguen, verdade? Tranquila, eu tamén son unha muller, disfrazada de mediome para poder asistir nesta universidade. Chámame Concepción Arenal. E ti? Chámame Xelarios, encantada. Igualmente, pero que estás facendo aquí? Poderían verte, descubriríante, a que se liaría. Teletransporteime para coñecer a vida sobre outras mulleres e ao teletransportarme cheguei ata aquí. Como que teletransportaches? Non das veces, no meu tempo, é posible. Solo quería saber un pouco da tua historia. Ah, pois se queres contocha. Sí, encantaríame. Vale, pois todo comezou co meu nacemento. En 1820, en Ferrol. Cando era pequena, vivía con meu pai, pero a súa morte mudeime coa miña nai, María Concepción Ponte Mantilla Tenreiro. Ela decidiu ingresarme nunha escola para mulleres. Ao terminar os anos da escola, disfraceime de home para estudiar o que quería ser, abogada. En serio te dices que disfrazarte de home? Sí, claro, as mulleres non podemos facer o mesmo que os homes. E que estás a facer? Estou sendo a primeira muller en asistir a unha universidade española. Estou aprendendo círculos políticos e literarios. Vou intentar sacar as mellores notas para demostrar que as mulleres podemos facer o mesmo que os homes. Quero seguir estudiando que será todo o tempo acompañada por un home, xa que as mulleres non podemos ir á rúa. Tamén quero que as mulleres poidan estudiar o que queiran ser. Non te preocupes, conseguirás ser unha das mulleres máis destacadas do século XIX e por iso serás propulsora ao feminismo. Aparte disso, crearás varias organizacións de axuda humanitaria e serás unha gran xornalista, poetisa, traductora e autora dramática galega. En serio? Non mo podo creer. Bueno, vou seguir estudiando duro para conseguir todo o que me estás a dicir. Ata outra, chao! Hola, quen es? Sou Sofía, ti quen eres? Eu son Xela. Que estás escribindo? Estou escribindo un poema. Ti que estás facendo aquí? Eu estou buscando información sobre mulleres galegas para facer un libro. Poderías contarme quen es e que é o que estás a facer? Vale, pois o meu nome é Sofía Guadalupe Pérez Casanova de Globasqui. Nacida en Coruña. Son xornalista, poetisa e novelista. E tamén son a primeira muller española en convertirme en correspondente permanente nun país estranxeiro e correspondente da guerra. Cal é a tua actividade como correspondente? A mi actividade como correspondente permitiu vivir acontecementos como a formación do sindicalismo, a formación do partido bolxevique, as primeiras na Guerra Mundial, ademais da persecución
dos xudeus no réxime nazi do gueto de Varsovia. Wow, é increíble todo o que viviches. Pero bueno, xa teño moita información e teño que marchar. Adeus. Adeus e sorte coa túa pesquisa. Seguí de la estrada tendida entre prados que está Que estás dicindo? Estoy diciendo un poema de Sofía Casanova. Ah, pois eu estuve foi pouco con Sofía Casanova. En serio? É a miña muller galega favorita. E que foi unha muller como ti nun lugar como este? Estou buscando información sobre mulleres galegas como ti para facer un libro. Ah, pois se queres podo contarte. Sí, iso axudaríame moito para facer o meu libro. Eu son Marisa Mayo. Nací en Viveiro en 1901. Mudei con miña familia a Belés, onde vivín 9 anos. Alí estudei na Escola de Arte. Cando cumprí 22 anos, mudei a Madrid para estudar na Escola de Belas Artes. Nese ano, publiquei o meu primeiro cadro, chamado La Verbena. Tamén nese ano, morreu a miña nai. Foi un ano triste e feliz a vez. Sinto moito da túa nai. Non pasa nada, son cousas que pasan. Tempo despois empecé a utilizar a pintura de óleo, facendo descadros que se vin en Madrid, que representaban povos soleados, lugares. Foron todo un éxito, tanto que me permitir ir a París en 1932. Nese mesmo ano, comprame o meu primeiro cadro, chamado Espantapájaros, e así seguirei gran parte da miña vida. Wow, é increíble. Buscarei algúns dos teus cadros. Grazas, ata outra! Ata outra. Hola, ti non és María Casares? Un momento, por favor. Sí, son eu. Que non pregunta? Son Xela, estou buscando información sobre mulleres galegas para facer un libro. Entón, queres que che conte o que fixe ata ahora? Sí, por favor. Nací no ano 1922 na Coruña. A miña nai Gloria Pérez Corales e o meu pai Santiago Casares Quiroga, un político que chegou a ser xefe da Segunda República Española e que se viu obligado a dimitir no ano 1936 ao producirse o golpe de Estado. Estudei no Liceo Victor Duy en París e máis tarde ingresei no Conservatorio Nacional de Arte Dramática. Debutei no teatro aos 20 anos interpretando o papel de Dagier na obra Dagier e os dolores de sincronía no Teatro de Mactorius. Un placer de terte coñecido. Ata outra. Ata outra igualmente. Ben, xa rematei o meu libro. Agora toca publicalo e vendelo. Por que escribiches este libro? Para recordar as mulleres máis importantes de Galicia. Cal foi a tua inspiración? A miña inspiración foron todas as mulleres que loitaron grandísimo no mundo dirixido por homes. Grazas polo teu tempo. Grazas a ti, ata outra. Prevenidos, cámara, acción. Non pasa nada, sígueme, ¿verdad? A miña nai Gloria Pérez Casas. Corten. María! Soy Xela, estou buscando información sobre as mulleres galegas para facer un libro. Corten.